Hoxe estou con Carmen Penín, unha ben querida amiga, profesora, cantante, e por mor do 8 de marzo, Internacional da Muller Traballadora. Pensei que era, bueno, moi acaído que esas conversas que facemos entre comidas ali na tua casa de Coiro poidamos compartirla coa xente que queira seguirnos a través de YouTube ou de outras redes sociais. Como encaras este 8 de marzo, Día Internacional da Muller Traballadora? Bueno, encarar con folga. Hai convocada unha folga un pouco, bueno, pues para recordar a necesidade de facer máis visible o traballo das mulleres. É verdad que eu traballo nun sector onde non hai diferencia salarial, non hai esa fenda salarial, pero bueno, non podes vivir nesa burbulla, non? Tes que solidarizarte coas mulleres que están noutras situacións moito máis desfavorecidas. Cal é digamos, a repercusión que empezan a ter estas folgas de mulleres o 8 de marzo como para seguir mantendo esa liña de actuación? Bueno, a ver, eu penso que hai varias frontes que hai que seguir coidando, non? Hai a fronte individual na cal temos que estar atentas e tamén os homes atentos a calquera mostra pois, de machismo ou de desigualdade, sen pudor pois, chamar a atención se é necesario, non? E logo está tamén a vertente da violencia de xénero, que, bueno, é verdad que se fala máis deso o 25 de novembro, pero está presente tamén no 8 de marzo. En eso eu penso que a sociedade está concienciándose máis precisamente gracias á mobilización das mulleres, non? Cada vez hai máis xente á rúa, excepto ahora nesta situación de COVID, porque non se pode, pero cada vez hai máis xente á rúa, xente do máis diversa, das idades máis variadas, familias cos meniños e as meniñas. E penso que eso sí que está tendo unha repercusión importante e a folga pois inscribiría tamén aí, non? Como movilización de que non quere decir que non queremos seguir calando, non queremos avanzar a pasos tan pequenos. E logo hai tamén a fronte institucional, non? Pois hai organizacións que están sempre atentas, pois como Executivas de Galicia, pois chamar a atención cando, por exemplo, pois hai un congreso onde todos os poñentes son homes ou calquera actividade pois dun concello ou dunha consellería que peca do mesmo e chamar a atención tamén a nivel institucional, non? Ti estás en algún grupo de mulleres ou colaboras con mulleres profesionais e de unha outra maneira o que estás dicindo está en esa liña, ¿no? O sea, de visibilizar a muller, o rol da muller nos distintos ámbitos da sociedade. Sí, a min convidaronme hai uns anos a entrar en EduReferentes, que é un programa de difundir mulleres profesionais de calquera eido que son referentes pois, na súa profesión. Convidáranme como artista e teño ido a algún centro educativo con este programa de EduReferentes, que é precisamente da asociación que mencionábamos antes. É moi gratificante porque estás en contacto dunha maneira diferente coa xuventude. E cal é a resposta que atopas tanto nas chavalas como nos chavales sobre este tema? Pois a verdade é que é moi positiva, porque é distinto que sexas tú a súa profesora a que veña unha persoa de fora que non coñecen de nada, pois que conta a súa historia, como chegou onde está agora, as dificultades que atopou, as que atopou por o feito de ser muller ou que siga atopando. Antes falabas da historia, que ibas e contabas a túa historia. Ti és unha muller que estás moi vinculada dende o meu punto de vista e polo que nos coñecemos e polas cosas que temos en común, estás moi vinculada, por un lado, ao feito migratorio e por outro lado, a un territorio con unhas características moi particulares que marcan en ti, penso eu, que tamén unha forma de ser,
que é o couto mixto, non? Como eses dous elementos conxúganse para darte a ti esas ferramentas para desenvolverte no pensamento e na actuación do feminismo. Sí, bueno, eso daría para moitos cafés, Xan. Bueno, Porque é unha vida enteira. exactamente, Pero pero así sí, unha sí. pequena pílula como para que a xente máis ou menos entre no teu universo. Sí, a ver, tamén é verdade que a raíz de facer este Cantos de Terrasal, este último disco, a memoria abriuse dunha maneira particular, non? As cousas da infancia. E sí que é certo que nesa primeira infancia no Couto Mixto, aí na raya de Ourense con Portugal, xa recibín, sin saber que era eso, pero xa recibín un barniz de feminismo, non? Porque as mulleres elí son mulleres fortes, non quedaba outro remedio, mulleres traballadoras ata un punto que hoxe en día penso que non resistiríamos, non? Pois de ir a lavar a roupa ao río, de cociñar, de traballar no campo, saír co gando, todo, facían todo. E tiñan voz propia, realmente o Couto Mixto é certo que neso é particular, non? Tiñan voz propia, aínda que, bueno, sempre dentro dun contexto moi tradicional, patriarcal, eso non se vai negar, porque eso é así, non? E logo, na emigración, era curioso, porque eu vía todo, o sea, por un lado tiña o exemplo da miña casa, que era unha familia tradicional de Ourense, do interior, e por outro lado, pois vía esas familias turcas que, de alguna maneira, pois as mulleres estaban, sen querer ofender a ninguén, pero como máis atrás nesa loita, e ao lado deso, pois as veciñas holandesas que marchaban cas amigas de vacacións, quedaban os maridos cos nenos, que era un contraste tremendo con todo o anterior, non? E sí, ali aprendín que o feminismo ten que ser combativo, pero que o home pode ser un compañeiro nese camiño, non? Cando fuches a Italia, aínda que non fuches como unha migrante normal, na procura do traballo de toda a vida, sino que fuches en unha situación, digamos, de privilexio, contratada como profesora, pero, bueno, sempre hai unha observación dende ese lado propio, específico, dende a túa propia historia. Entón, como viviches esa época en Italia? Pois a verdade é que con sentimentos moi encontrados, porque eu cheguei ali con este orgullo de ser galega, non? Que temos, pois moi contenta, moi orgullosa de mostrar todo o noso. Por primeira vez me sentín emigrante, vasme crer. Elí é que eu iba, pois o que dis tú, cun salario xa fixado. Eu en Holanda nunca me sentín emigrante porque eu medrei ali de nena, entón non te plantexas esas cousas. Igual se chego a seguir ali, sí que podería ser que topase esa sensación, pero de nena para nada. Eu era unha, entre comiñas, holandesa máis, funcionaba como calquera compañeira nacida ali, non? Pero en Italia sentínme emigrante porque sentín que me miraban distinto, con certo prexuicio, teño que decir. É ben diferente a Italia do norte da do sur, atopaba moita amistade cos italianos do sur, pero os italianos do norte miraban con certa desconfianza a unha persoa que para eles procedía dun país máis atrasado, do cal ademais coñecen pouco, máis que o típico da paella e o flamenco. E sí, foi unha sensación ben curiosa.
como conxugas todo iso, todas esas vivencias, no teu rol profesional non de docente, pero sí de artista, de promotora, de empresaria, porque, bueno, ti és a alma mater do teu propio proxecto. Entón, como funciona ese rol de muller que ten que abrir portas, que ten que romper xeos, etcétera, etcétera? Mentras non cheguemos á verdadeira igualdade, témonos que apoiar entre mulleres, non? Entón, sempre que podo, pois procuro que as persoas que me acompañan no escenario sexan, no posible, mulleres. Non sempre é posible e aí tamén se ve a desigualdade, as dificultades tamén sociais que temos as mulleres cando temos fillos pequenos, que non sabemos como facer para ir a tocar, por exemplo, pois fora da túa cidade. Bueno, atrancos, non? Que podes topar con músicas que nunca vas topar con músicos. Os músicos, curiosamente, sempre teñen con quen deixar os fillos, porque será. Bueno, pois, gústame colaborar con homes tamén, pero cando podo elixo colaborar con mulleres, non só no escenario, sino tamén, pois, tú sabelo ben, todo o que hai por detrás dun proxecto artístico, antes e despois dos concertos, non? Pois, se podo, traballo con mulleres. E cal é o valor engadido do feminino, non solamente pola xusteza de poder compartir con mulleres o teu traballo, sino tamén que é o que te aportan as mulleres dende esa sensibilidade, dende esa particularidade ao teu traballo? Fágollo por unha conciencia de xusticia social, de facer visible un traballo artístico de outras mulleres e de dar unha oportunidade de ganar, ainda que sexa pouco diñeiro, porque sabemos que os cachés son baixos, pero de gañar algo de diñeiro a mulleres, non? En canto á sensibilidade, eu realmente non o percibo tanto así. Identifícome máis coas persoas e non tanto en función do xénero. Ei, dira tu aceitura, ei, dira tua cegada, ei, dira tua aceitura, que a miña vai acabar, que a miña vai acabada. Ai la lelo, ai la la la. Cales son as tareas que temos por diante as persoas feministas? Aparte de combatir a Vox e todo o fascismo que... Oh, sí. Sí, eu penso que temos que seguir con moitísima atención, temos que seguir con moita atención, porque as persoas que levamos xa unha vida loitando e digamos que a nivel persoal chegamos a un entendimento coa vida, non? Pois que tes un compañeiro que realmente é un compañeiro ou unha compañeira, ou que sexa, que non na túa casa non sintes esa presión do machismo ou do patriarcado, non temos que baixar a nosa atención, porque de fora chegan sinais que son bastante preocupantes, non? Se por un lado a sociedade é certo que está máis concienciada, que sai máis á rúa a reivindicar, por outro lado ves sinais entre a xente máis nova que dis tú, pero non estaremos indo para atrás en moitos aspectos. Para rematar, con que estás traballando actualmente? Así, Bueno, agora, un poquinho de sí, dices promoción artísticamente. o teu traballo, sí, artísticamente, por suposto, claro.
porque como profe estou facendo vídeos de sintaxe para ver se así me entenden mellor. Pois, artísticamente estamos esperando que acabe de desescalar. Temos agora en breve un concerto que fora adiado, pero estamos esperando que se normalice un pouco a cuestión porque este último traballo quere saltar ao escenario. E bueno, tú que me coñeces sabes que ao mesmo tempo estou xa ideando o seguinte. Sí, a ver, cale. Eso de momento non o podo decir, pero cando esteamos diante dun prato de comida, a ti si che vou decir. Ben. E que sexa rápido ese platiño de comida. Ai, sí. Tomo nota. Mira, teño boli, tomo nota. Ben. Bueno, Carmen, graciñas e seguimos en outro momento. A ti, Xan, un placer, de verdad. Bueno, un biquiño. Bicos. Chao.